forma. Dalle ti, que mañá tes que tocar ti. Foi bo onte. Que tal? Buenas tardes. Quería pasar un momentiño que quería falar ca princesa Leonor. Mira, voulle dicir con boas palabras. Non pode pasar, vale? Voullo dicir con boas palabras. Sí que vou a pasar. Porque resulta que conto, che, mira, eu teño un bar aquí en Marín, son daqui de Marín de toda a vida, teño un bar. Entonces, a noite pasada estuvo a princesa Leonor, estuvo no meu bar. Estuvo ali cos compañeros tomándolle unhas chiquitas, bueno. E resulta que quedoulle ali olvidada a chaqueta. E veñolle a traer. Pero non supoño que terá máis, non? Non creo que sexa urxente para vir aquí. Hostia. Señora, por favor. Pero que te crees ti máis que a princesa ou que pasa? Hola. Estamos traballando. Hombre, que ti pa ser un ninguén como eres, a princesa Leonor é encantadora, que hasta me deixou propina e todo. E ti estás-me a dicir aquí que non podo pasar. Paréceme moi ben o que me dis. Chámame a princesa Leonor que veña aquí, que quero falar con ela, fai favor. A princesa Leonor está de manobras na ría, non pode vir, punto. Non te teño que dar Ai, explicacións de nada. Dios mío, pero como mandaste a princesa a ría que están as mareas altísimas? Dios mío, ainda ha de afogar, Dios mío, xa os madrileños tolean cando deixan o coche na rampla do muelle. La madre que me parió. Señora, non pode salir. Vai buscar a princesa Leonor, A princesa Leonor é unha alumna máis como outra calquera. Non pode salir. Hai uns estamentos e non pode salir. Como outra calquera, non. Unha alumna como a outra calquera non é, Porque din os pais que son sencillos e tal. A ver, é a princesa. É a princesa. Felipe, cando veu, dixo, tratádea como unha máis. Que é Felipe? Felipe VI, ou quinto, non me acordo xa. Que dixo? Dixo, como unha máis, like, como unha máis. Dixo eso? Sí. Pero esas son cousas que se din, mona. Esa como cando se di, é un concurso e hemos venido a participar, o carallo. Sabes? Mira. A ver. Señora, mira, non vou discutir con vostede, se quere dame a chaqueta e xa lla dou eu despois cando veña, pero por favor teñese que ir daqui porque vasme buscar un problema. No, a ti non cha dou, que non me tes cara de fiabilidade, prefiero dar cha a ti. Como te chamas? Paco. Paco. Paco, estás dispuesto a dar a vida pola patria? Home, en principio no. Bueno. Vou xa deixar a ti, Ló, pero ten coidadiño que está recién lavada e planchada, vale? Vou na proteger coa miña vida, señora, Así me estate gusta. tranquila. Que pesadilla de muller, macho, non cala a boca. Toma, sujétame aí, que vou na por... Fai un pouco de fresco e poño aquí como os de Pontevedra, non sabes? Así. E xa está. ¡Firmes! ¡Ar! ¿A quen temos aquí? A Pixie Dixie. Serio, mirad a frente.
Hansen, ar! Firmes, ar! Lu, ar! Manténganse firmes, hostia! Firme, Paco. Aguanta aí. Non tembles. Bueno, que tal o día? Señora, que é iso? Que é iso, señora? Unha cosiña. Pa que? Oye, fritir un par de huevos pa a princesa. Porque cando veña da ría da lado mar, vai nos agradecer lamber ben nun par de huevos. Aparte que son huevos da casa e teñen moito omega 3, os médicos din que ten moito omega 3, dixo o doutor Viso, que o doutor Viso médico non é, pero está cachondo, Señora, non pode poñerse aquí a cociñar, por favor. Teño que facerlle os huevos, ou ti non ves que a princesa está delgadiña de todo, Dios mío, que non sei a quen saleu, porque a súa nai é bastante ancha. E ela saleu escanelladiña de todo, eu non lle estou chamando gorda a madre, ojo. Señora... Pero é máis ancha que a filla. Vouche pedir, por favor, que márchese agora mesmo daqui, que vaime buscar a ruína. Estamos traballando, por favor. Estamos traballando, non cho quero repetir máis, por favor. Por favor, vai nos quero pelos tres. Bueno. Mierda, non trouxen sal. Quedoumo sal na casa, Dios mío, e os ovos sin sal non se poden comer, Porque o meu marido outro día foi ao médico e quitaronlle o sal e a carne de cocho. Perdeu completamente as ganas de vivir. Sabes por que o sei? Por qué? Porque se puxo a escoitar discos de Iván Ferreiro. Mira que liaches, Paco. Para que é isto? Ovos. Teñen moito omega 3 e moitas propiedades que non me acordo agora, pero... Pero para que son estes ovos? Cantos estes ovos para aquí? Unha señora para Felipe non, para Leonor. Pois para Felipe se sobran. Pero isto que é a volta con platos te veme a min cara de francañotas ou que me pasa aquí? Son para a princesa Leonor, trouxos a unha señora que ven aquí que está un pouco mal da cabeza. Pero como que para a princesa Leonor? Pero isto... Paco! Mira, Frenton! Sáqueseme dos porros, Paco, sáqueseme dos porros. Van botar tanto tempo no calabozo... Non mires pa mí, Paco. Van botar tanto tempo no calabozo que cando saian vai estar gobernando en Galicia con maioría absoluta Ciudadanos. Vale. Sí, capitán. Vouche poñer isto, Paco, porque se despois, pois se queres ir dar unha volta por Sanjenjo. Vale? Venga. Marcho, levo isto. Venga, chao. Ves a que liaches, Paco. Joder.
Señora, que é eso? O meu fillo, É Cheche, é para que o trae, se se pode saber. pa que o vexa a princesa. Pero non é pa casarse nin nada, eu só quero que o vexa. Que lle gusta? Bien. Que non lle gusta? Levo pa a casa outra vez. Pero como que pa que o vexa? Como que pa que o vexa? Como que pa que o vexa? Teño outro fillo, pero ese xa está colocado. Colocado, quero dicir, que está ca fillo do alcalde, que non... Entonces este, a ver se hai suerte, pero... Mira, señora, vou dicir con boas palabras, pero estou me poñendo xa un pouco nervioso. Marche daqui xa! Os dous! Para un momento, sale dai, Cheche. Chichi. Voucho dicir con boas palabras, vale? Eu non me movo daqui hasta que veña o capitán. Quen quitou o muñeco da tarta da primeira comunión? Jo. Vaya cuadro. Soldado, pódeme dicir que está pasando, por favor? Podo saber que está pasando? Que é isto? A señora esta está tola de todo. Trouxo a Cheche. Para, chámase Cheche. Cheche. Pois era o que lle faltaba. Chegaba ben con che. E entón que quere? Está me poñendo nervioso. Di que hasta... Que quere, señora? Quere que lle presente a Leonor. A que? A Cheche. A Cheche. Cheche a Leonor. Porque Sí. non sei que intencións ten esta muller. Está me poñendo un pouco nervioso xa. Vale. E que pasa? Leonor está moi ocupado ou que? Que sei se está Non ocupada. pode ver a pero- Cheche? Que sei se esta señora non está ben da cabeza. Está tole o fillo. Mira, pai, o fillo que non pode... Eu pensei un chaval con moi boa planta. O fillo... A ver, o fillo ten unha cara de pirolao que... No, a ver... No, a ver... Escoita. No. No, Por aí no. no, por aí no. Porque eu non insultei a ninguén. No, por aí no. Por aí no, que está dicindo que o chaval é tonto de todo. Non. É medio tonto. Sí. É medio tonto? No. Non é medio tonto, que é tonto enteiro que está cobrando 100%, Non lle quiten mérito, só iso. Capitán. Podemos falar un segundo. Podeche comentar? Sí, perdona un momentinho. Dime, chaval. A señora... Non lle chame Cheche, por favor. Que lle vai quedar este ser humano despois de hoxe ten que volver a donde seña e xa vai andar por Cheche. Va. Dígame, soldado. Que, bueno, non sei se notarías que a señora non... Que a señora non é 100% tampouco. Como? Que a señora non é 100% non é. Non hai que ser tampouco un Sabe o lince. que é a señora? 100%. A miña muller. Pois, se me permite... Eh? Se lle permito que? Nada. Unha información que teño. Dime. Sei que acostouse con todo Marín. Se deitou con todo Marín. A informacións. É verdade eso, cariño? Marín, falades de Marín como se fora Nova York.